Hoxe tráigovos o libro O bosque pálido, escrito por Jauregui Zar. Lidia é unha rapaza de 13 anos cuxos pais deciden enviala a un lugar con persoas inglesas para que mellore a súa pronunciación nesa lingua. Tras moitas discusións, deciden levala á Illa Fogg. Ao chegar alí, Lidia vese envolta nun ambiente raro. O illote sempre está cuberto de néboa, xa que os seus habitantes son albinos e para que o sol non lles faga dano, durmen de día e traballan durante a noite. Os seus costumes e o seu estilo de vida son os mesmos que os do século XVIII. A familia que a acolle durante esa tempada é amable con ela, pero Lidia non tarda en ter sospeitas relacionadas co traballo ao que se dedican os habitantes do illote. Ademais, dáse conta de que as persoas en Illa Fogg viven cunha cara triste e cunha expresión de disgusto pola vida. Lidia non tarda en darse conta disto e pídelle respostas a William, o fillo do seu anfitrión. Este rapaz será a clave para descubrir todos os segredos que esconde Illa Fogg. A min este libro gustoume moito e resultoume moi entretido, principalmente polas curiosidades relacionadas co cambio de século e os extraños costumes que había nesa época. O meu personaxe favorito é Lidia, porque aínda que a súa vida pode chegar a estar en peligro, non se rinde hasta descubrir o gran segredo que esconde Illa Fogg e loita para salvar a William. O meu personaxe que menos me gustou foi Mr. Witherspoon, xa que me parece unha persoa moi cruel que só pensa na supervivencia e non se dá conta do sufrimento das persoas que o rodean. Tampouco me gustou nada Pei, un chino que foi acollido noutra casa da illa, xa que mentiu, enganou e traizoou a Lidia e a William. Santiago Jauregui Zar Ortiz de Zarate naceu en Bilbao o 14 de agosto de 1965. É un xornalista e un escritor en galego. Outros libros del son Os abuxos entran na casa do pé esquerdo, A coroa de Napoleón ou A boca do inferno.